Opa, xentiña boa! Vinde para aquí, mirade, hoxe temos unha tarteira riquísima de zancos de pavo. A que non lle gustan estas carnes brancas, o pavo, o polo? O que pasa é que vamos dar un pouquiño de tralla por dentro, con curry, cunhas verduriñas e un rustrido, non é un recheo, é un rustrido que vamos meter dentro, imos enmallalas. Vamos a enmallalas aquí con esta malla que temos aquí, senón con un fío de cociña, bridamos e punto. E aquí o interesante está na mazá. Aquí o interesante está no zume de mazá. Un zume de mazá que imos facer unha salsa con estas mazás, co ceboliño, co limón, ca manteiga e o zume, que é onde vamos a cocer todo, non? Despois imos acompañar con arroz. Donde conseguimos o mellor zume de mazá? Eso hai que preguntarlle a quen sabe, ao licenciado, ao gran Rafa Durán, que é o que ten o listado con todos os mellores produtos que temos en Galicia. Saca do peto, que eso parece de Doraemon, e sí, zume de mazá, aquí a por él. A ver que nos conta, vale? Don Rafa Durán, compañeiro, ¿dónde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Abegondo, chef. Sí, porque se queres zume de mazá, aquí hai un boísimo. Eu levoche o millor, que para iso son o reporteiro o recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de zume de mazá, bueno, non ten nada que ver, pero ti sabes onde van os piollos de vacacións? A Punta Cana, toma nota, A Punta Cana. Punta Cana, Xoanqui, Punta Cana. Anda. If you like pina coladas and getting caught in the rain, if you're not into yoga, if you have half a brain, if you like making love at midnight in the dunes on the Cape. Estou con Paula, a Castrexa. Dixen ben, non? Sí, Da Castrexa ou a Castrexa, como queres que digamos? a Castrexa. Que a Castrexa é a túa tenda, ti elaboras as elaboracións ecolóxicas, como a marmelada que xa viñemos buscar en anteriores edicións aquí en Abegondo. Hoxe vimos a por zume de mazá. Sí. Hai mazás. Hai mazás e temos unha plantación de mazás. Vale. E a agrupación de maceiras chamase Pomar. Pomar. Xa aprendemos unha cousiña nova, hoxe nenos, e imos continuar entón, porque aquí temos 3 variedades de mazá, pero hai máis, non? Sí, temos 15 variedades a maiores destas. Pois mesturas ácidas con máis doces A ver, a maioría son mazás de sidra, Sí. non mazás de mesa, a maioría son mazás de sidra. Entón, nós facemos o zume ca mazá de sidra. A primeira presión en frío, que se chama a primeira presión en frío, eso é o zume que nos elaboramos. Vale. Por ser de sidra son máis ácidas ou máis doces? Hai de todo. Hai de todo. Hai unhas que son máis ácidas, outras que son máis doces, pero o que teñen é moito zume. É a diferencia que teñen. Se cultiva en ecolóxico Se cultiva totalmente en ecolóxico. e non ten ningún tipo de aditivo. Non ten ningún tipo de aditivo. Máis co azucre que trae a mazá propia. Só fructosa, nin azúcar, é fructosa. Fructosa. E cando se prensa, embotéllase, Embotéllase, pasteurízase e listo para venta. é listo. Sí. É listo para comer, como di Xoanqui. Dime unha receita co zume que facedes aquí, que non é sidra, é zume de mazá. É zume de mazá. Pois un alpeltini, facémoslo con unha distelería de Cambre. É un cóctel. É un cóctel, sí. Facémoslo cunha destilería de Cambre e vendémoslo polo Nadal. A mestura xa feita? Non, nos deixamos que... Nos agasallamos a receita, Vale. e logo cada un na súa casa, porque o gusto de cada quen, hai quen lle gusta máis o zume, quen lle gusta máis a xenebra, entón pois vai valorando como quere. O sea, que pode facer a mestura de xenebra, A mestura. xenebra local co zume de mazá. destas mazás. Sí. Vale. Xoanqui, amigo, vale o produto? Hombre, perfectamente, claro que sí. A min tamén, así que vou probalo agora e mandámoste, non sei, cantas botellas? Unha, As que ou dúas. precise. Non sei cantos litros queres de zume de mazá, o que Cheja, faga falla, moi cheja. Para Non iso hai son problema, hai o reporteiro e maceiras. recadeiro. Sempre o servizo do cociñeiro. Aquí coa Castrexa, graciña. Nada, A ver que fa, Xoanqui. Chao. Moitas grazas, que ben, que virguería. Xo provei, moi rico.
Bueno, como decía, con isto, por certo, a receita que dixo, vamos, perfecta. Bueno, imos traballar un pouquiño. Vou contando así pouquiño a pouco e tal, despois de que máis cousas podemos facer, non? Ca mazá. Ben, mirade, vine para aquí. O primeiro que vamos a facer vai a ser un rustrido para encher cada un dos zancos que hai aí. O que queremos agora, antes de bridalo, é que a parte desta de dentro do zanco quede humedecida e con sabor. Queremos que cando pasemos o coitelo, cando metamos na boca, nos sorprenda esa parte de dentro. E algo que casan moi ben, que a mazá co curry. Por eso, váiseme por aí, non? A cabeza, dixen, bueno, facemos isto está estupendo, está riquísimo. Sigo vos contando porque ademais que con carnes, con peixes, o zume de mazá, eu teño feito moito de fixo, creo que fixemos aquí algunha vez. Bueno, non me enroño máis. Veña, adiante, prendemos o lume. Vale? E aí. Que é o primeiro que botamos? Cebola. Embarcamos con ela. Fondo de aceite e veña, esta ceboliña vamos a deixar aí. E mentres vou picando fora o pemento, que xa o teño sen nervio aquí, lavadiño e sen nervio. Aquí e aire. Moi ben, vermello. Bueno, queredes botarlle un allo porro, queredes botarlle un pouquiño máis de sabor con outras con outro tipo de verduriñas, pareceme perfecto. Pero insisto, se botamos moito, xa é recheo. Neste caso, a intención non é facer ese recheo. Explícome, verdad? Porque ás veces temos feito carnes recheas de verduriñas. Pero sí que van verduras, vai cantidad de verduras. Neste caso, vades ver que o que vai a quedar aí para encher eses zancos é unha parte mínima, non? Vai moi ben co porco. Moi ben. Facer máis ou menos do mesmo xeito, inda que non querramos enchelo un solombo. Fantástico, queda moi ben. E despois algo que facía eu, isto era moi rapaz, son destas primeiras recetas un pouco enrolladas que facía eu, non? Cando tiña, andaba por Centroña e Uceibe por ali, de 15, 16 anos. E andábamos a Robalizas, xa o teño contado moito. E facía moito unha receita con mazás, co zume de mazá, que era prácticamente igual a salsa, e incluso collía as mazás así, en rodaxiñas así como estas, e as pasaba por fariña e por ovo e as fritía, tamén para acompañar a robaliza tamén. E usaba tamén amendoas, que tamén vamos a usalas hoy, facía moitísimo. É unha receita pois que pega moito, con peixe, por exemplo, pois como a robaliza. Outro, o zume de mazá tamén, a salsa de zume de mazá, o que pega con os peixes planos. Os peixes planos son peixe branco, ou abrimos tamén esa mesma salsa, tamén queda moi ben. E será que non temos mazás aquí, Mi madriña. E os ricas que son. Ademais, os ricas que son así, como os come Rafa. Directamente da árbore para dentro. Non pasan por cámaras nin por outro lado. Eso sí que é saúde, que ricas. Vale, veña para adiante. Pimento verde e a rustrir. Queredes botarlle un allo? Vale, botarlle un allo. Eu vou non deixar así. Quero todo o sabor deste curry. Pasa moito. Moitas veces tamén traballamos con modas. Agora estamos cas guiozas, no seu día andábamos co vinagre de Módena, pero hai cousas que se van quedando. E cousas que se van quedando, por exemplo, son estas especias tamén, Xa están aquí, xa están no mundo enteiro, nosotros ao mellor un pouquiño tarde collimos, pero aí están. Vale. E veña, isto e isto fora. Moi ben, veña, rustrimos aquí. Seguimos traballando, Imos facer a salsa. Imos facer o mollo.
Mentras isto queda aquí rustrindo pouquiño a pouco. 9, 8, 7, 6, 5. Agora mesmo estaba oporando todo, non? Estáse cocendo no último inte e cando vamos meterlle un pouquiño de tralla. Agora, para que non se me pase, imos deixalo así. Moi ben, para o mollo, collemos a mazá. O primeiro que vamos a facer é botar un chisco, así, de manteiga, no fondo dunha tarteira, un cazo, o que teñades. O segundo, prenderlle o lume. 2, 3, 4, 5. Aí, pouquinho a pouco. O terceiro, pelar esta mazá. Aí vai. Collemos 3 ou 4, mazá, por favor, que sexa daqui do árbore, a que teñades por casa, Se a mesma do zume, mellor. Hola, veciño! Hola, que tal, Que Isa? tal? Como Moi andas? ben. Bueno, ando un pouco reguleira. Mira, hoxe traioche xenxibre. Xenxibre, que ben. Porque é unha das plantas medicinais máis completas. Bueno, planta medicinal É certo, a máis especia. O sea, que É podes espe- utilizar, aparte de como especia, como planta tamén. Era que Sí. la vou aproveitar a facer unha infusión, que che parece? Ai, moi ben. Aí no microondas, Vale. un pouquiño de auga. Pero, claro, vai cara al uso. Por que ves aquí a facer? Non, pero- O xenxibre mo deixas, non? Aquí sabe moi barata, se Pero- faja infusión. Ah. Sí. Aí está, mira aí. Mi madriña. Oye, pero que de sobre me deixas o xenxibre ese. Sí, voucho deixar. Vale, porque así vou facer tamén, vou a meter yo arroz. Estou pensando que xa lle vou poñer o xenxibre dentro, porque vou aproveitar a darche un beciconsello. A ver, contame. Claro, porque agora que... Encántame os veciconsellos. Claro, xa empezamos a toser, a non Sí. sei que... Vou coller este cuchillo, Certo é. E daquela eu teño unha infusión genial para eses momentos, é de... Cal? É de que, porque mira, A caña de ervas. Non. Ah, non. Va. Esa tamén. A caña branca. Esa di meu pai, toma un chupito de caña de ervas e está como novo, anches. Tu pai sabe. E non ten que andar aí con microondas. Mira, cuidado que che trouxe un lote, que isto rinde moito. Eso rinde moito, sí que é Por eso, certo. despois pica. Pero Sí bueno, que é veña, vou certo. botar este cachiño porque a mí gustame que pique. Non, eso... Pero isto pasa infeccións. Mira, eu non me acatarro en todo o inverno, pero, sin embargo, sempre teño infección de garganta aquí. Pero escoita, é que é por o xenxibre? Porque non que te catarras ou que? Non, porque son eu así, feita así. Sí. Eres... vale. Como estás falando de xenxibre? Pero, ai, bueno, xa o botei. No, dijo que non me suele acatarrar, pero, sin embargo, infección de garganta teño Sí? moita. E daquela fago esta aujiña, esta infusión, xa o brás. Con xenxibre. E tamén lle dou a nena, a Irene. Sí. Polas noites. Pero non pica... Bótese menos xenxibre, non? Bótolle mel, limón Limón e xenxibre. e xenxibre. Xa o brás. Eu escoitei algo, agora? Tes, sí. Escoitei algo por aí. Bueno, de feito, dicen que sí, que cantidad de Desde que dar produtos esta, iso, medicinais sí. dicen que están feitos co xenxibre. Co xenxibre, moito. Pero agora, a ver, eu penso que aquí non se utilizaba antes, pero agora na Fai cociña... pouco. Sí, verdade, agora xa se empeza a ver moito. Ahora é prácticamente imposible a O cociña relado. onde non... O relado, porque ten un sabor impresionante. Sí, a min gustame moito tamén, O que sí que non podemos caer é no rollo de decir ai, non me cheira, parece que cheira colonio, non sei que, tal, non, hai que cociñalo, Xa. sabes? E que Sí. se misture con outros sabores, con outras cousiñas, con outros ingredientes, e Sí. cando sacamos o sabor o bonito, cheirume. o cheirume, Aí está. claro, como vamos facer hoxe. Que imos a metelo nese arroz, O que, o xenxibre? o xenxibre, claro, entonces vai salir con... É un arroz xa basmati, que xa ven aromatizado por si só, pero xunto co comiño Aí e o xenxibre, polo tanto vamos facer un arroz sano tamén, non? Ah, moi ben, claro, que as propiedades antiinflamatorias, mira, é bo para as digestións, é bo para eso, para as infeccións de garganta, para as náuseas, ten antioxidantes, é das máis completas, Sí. O xenxibre, das plantas máis completas. Joder, vai. Xa gastache o limón todo? No, teño aí, mira. Por Eu que- xa vou aquí que- como a Pedro por mi casa. Que queres? Mel Ai, queres mel? e limón. Que mel e limón. Xa sei de todo, Iches, conoce mellor a túa despensa que a Non, miña. xa o sei. Non, coñeces ti a miña despensa mellor que eu. Xa sabes onde está a ver, ainda teño que buscala. Ando por aí Home. buscando, teño esta tarteira. Mira, unha Ven culleriña. ela, antes aquí. É que este mel Este xa caseiro. Daquela, agora poñolle así unha culleriña de mel. Sobre todo pa nena, a ver, para que non lle pique tanto a xenxibre, non Claro, sabes? para endulzar un pouquiño máis. Claro. E agora, mira que limpo.
Veciña, Pode gústame poñer un esos. cachiño. Sí, muller, sí, colle un anaquiño, veña. Así un... Así un aire. Un aire, un Un aire. aire, vale. A darlle un aire, xa verás. Ala, e xa marcho pa... Bueno, tens que limpar o coitelo, Bueno, non te preocupes, xa me deixas o Sí, chollo aí. feito aquí. E agora poñolle así un pouquiño. Xa É verás. listo, non? É listo para comer. É listo para comer, e veña para mamar. Ale. Ale, biche, non gastei nada na casa, biche, porque, a ver, a luz está moi cara. Xa o vexo. Mira, cando queiras, E veño aquí. Cando queiras, Mira. volve. Pero mira, a próxima vez. Oh, isto está boísimo. Está boísimo. Isto de verdade senta de maravilla, no, tela que facer. Este vez e consello, telo que facer. Vale. Todos os que che dou, Tomo nota. telos que facer. Voulle botar un pouquiño de zume de limón. Aquí, Ah, moi mira. ben. A mazá. Bueno, E fora. E mira, ven, que te vou Ese- enseñar esta ese salsa. que é? Isto é zume de mazá. iba a dicir, bueno, ten unha mazán aí. Tengo unha maza, pero este craviño, non? Que era un godello ou algo así, non? E agora que coza aquí? E aquí vamos sacar unha salsiña. Ah, moi ben, moi ben. Cuidadiño con ela, Oye, mira, xa que estás aquí, axúdasme a chiscar un ollo. Ah, veña, vale. Porque teño Xa marcho, isto confusión. que reduza. E isto que se vaya facendo, que teña que rostrir un pouquiño máis, vale? Veña, miramos para esa cámara. 1, 2, 3. O arrecendo que teño na cociña agora, brutal. Bueno, mirade. Moi rico, Cheira tostadiño, da verdura tostada co zume de laranxa, co curry, que rico, que ben ule. Bueno, probei dos dous xeitos, amarrar e amarrar, darlle voltas, pum, con paciencia e tal. Despois probei este outro xeito, dos dous xeitos, como que irades. E senón cun escarbadentes. Pasades, facedes un cocido con escarbadentes ou con un... como se chama? Cun espeto e vale perfectamente. Bueno, vedes, facemos así. Esto xa o fixemos moitas veces, Tiramos dela así, como é elástico, e aí deixamos aí caer para dentro. Vedes? Pouquiño a pouco, e xa o temos. Aí metidiño. Aquí facemos un nó. Por eso, digo, non é un recheo, pero sabedes o sabor que lle vai dar a estes zancos? Unha cousa, si queredes, facedes tamén con coxas, a parte de atrás do zanco. Con eso tamén moi bon, porque ademais non vos atopades con estes nervios, moito máis doado tamén de meter dentro. Pero así, espectacular. Pois este recheo non recheo, cando fagades, o vades facer moitas máis veces. E se non, lembrade o que vos estou dicindo, moitas máis veces, con máis carnes. Porque vai dicir, oye, cousa sencilla de toda, que non ten nada e o que gana. Así é. Presumo eu das cousas que hai que presumir, que se presumen. Moi ben, veña bradiante. Na mesma tarteira, por suposto, prendemos o lume e tralla. Aí está. Bueno, isto o teño feito tamén. Xa teño aquí. Que iso vai ora para dentro, Todo, porque despois isto leva aproximadamente aí fervendo pouquinho a pouco uns 40 minutos aproximadamente, non? Entón, isto aí dentro vai estar desfeito. Despois traballades ca salsa, como que irades. Si vos interesa así, no resultado final, así. E se non, brazo batedor, pasador de puré ou un coador chinés. A marcar, ben marcadiño. Aí e aí. Vamos deixar aquí e poñémonos co arroz. Fondo de aceite de oliva, virxe extra. Aí está. Isto xa o podo deixar aquí detrás. E aquí traigo o arroz.
O xenxibre, hoxe non leva allo. Hoxe aromatizamos con xenxibre e comiño. E uns graos de pimenta que teño aí. Isto despois vai para un pratado. E con un pouquiño de zume de limón. Moi ben. Collemos o xenxibre. Ben picadiño. O teño no 8. Vale. O xenxibre, picámoslo ben. Aí. Como traballamos con él? Na tarteira, igual que o allo. Vamos prendendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí. Para adentro. Ben. Voltiñas un segundo. Aí está. Ben. Como vai isto? Isto ten que torrar ben, Todo ao redor, que vai torrando pouquinho a pouco, está saltando moito. Non tapamos de todo. Deixamos que salga o vapor. Eu poño así simplemente para que non salte, vale? Pero se deixamos acá, se non torra. Se tapamos con eso, vale? Simplemente para que non... E aquí temos o xenxibre que, como vedes, comeza xa a facerse. Bueno, xa está, xa está. É o momento de botar o comiño, un chisquiño de comiño, a pimenta que torre aí un pouquiño, e despois vai unha de arroz por 2,5 de auga, o que manda o fabricante, vale? Unha de arroz. O teño no 4. Vale. Ahora mesmo o arroz está aceitándose con todos os arumes que lle botamos aquí. Neste caso, o xenxibre. Queredes outras ervas, outras especias? Paréceme perfecto. Pero así de verdad que está moi rico. Por 2 de auga. 2,5, perdón. Vale. E adentro. Oye, caldiño de verdura ou de polo tamén vale perfectamente. Que cuidado aquí, por exemplo, cos osos eses, que lle quitamos os zancos, con eso rostrimos un poquinho de verdura, rostrimos un poquinho eses osos e tamén van para dentro, É dicir, para o caldo. Facemos un caldiño. Sobre todo se non é... Pero neste caso, o temos máis aromatizado este arroz. Se é un arroz largo normal, bueno, pois outro. E ademais, metémoslle un pouquiño de reladura de limón. Agora, e ao final vai un pouquiño tamén, Moi ben. Pois non me queda nada. Mirad unha cousa. No, espera, vamos a ver. Sempre aquí. Fora, 2 garfos. Aquí os teño. Como vas, corazón? Ai, que colorcito, que morenito. Máis bonito me está collendo o meu poliño, o meu paviño, perdón. Ben, témolo xa, Vedes? Ben. Adentro. ¡Oh, qué rico! ¡Cómo hule! ¡Qué bon! E agora vou botarlle un pouquiño de auga. Pensade que ten que estar uns 40 minutos. Contamos ca evaporación. Por lo tanto, non vos pasedes, senón vai a quedar moi acuoso. E
E aí que se vai facendo. Un chisquiño de auga e un chisquiño máis de zume. Listo. Tapamos. E 40 minutos teñen a culpa de que rematemos este prato e comecemos a papalo. Vémonos agora. Temos o arroz, que está impresionante. Está boísimo, facédeo, por favor. Traballade con estes arroces brancos, cambiade o sabor, xogade con eles. Novas especias, novas ervas. E que comes así suiño xa. Que ben, que ben. E facemos así unha base, vedes? Estendemos así. Bueno, os grans de pimenta, se queredes, os retirades, Bueno, retirar. Que teño aquí, é que como lle toca un... Fora. Moi ben. Temos aquí o fundiño de arroz, a cama feita. Un pouco máis, quieto aí. Aí. Ahora, que axuda dun garfo. Este así, tal e como vai, así ves a parte de dentro toda. Poñemos aquí. Esta. Poñemos así atravesada, para aquí. Esta outra. Poñemos así. O único que fixen foi triturar a salsa. O único. Non fixen nada máis. A esta salsiña, vedes como a temos? Que ben uno, por favor. Que rico. Teño aquí unhas améndoas machucadas, unhas améndoas torradas e machucadas. Vai para dentro, vale? Desta salsa. E un pouquiño de ceboliño. Outra erva que lle dai moi ben aquí, o coandro. Moi, moi, moi ben. Para dentro. Volvemos a remexer. E temos un pratazo. Moi orgulloso estou, moi contento. Encántame a mazá para facer este tipo de salsas, este tipo de mollos, porque quedan estupendos. Aí o temos. Preparados para disfrutar. Eso. E iso. Moi ben, muchachos, muchachas, compañeiros, compañeiros. A vos e a boas. Temos aquí o pratazo listo para comer. Chisco vos un olliño e vexo vos aí, na esquiniña da mesa, vale? Ata agora. Aos zancos de polo damoslle sabor por dentro e por fora. Rustrimos moi ben as verduras, salpementamos, incorporamos o curry, un chisco de auga, cocemos un par de minutos e deixamos a refriar. Nun cazo cocemos as mazás cunha noz de manteiga. Incorporamos o zume de limón, un chisco de sal e o zume de mazá. Deixamos cocer 15 minutos a lume baixo. Enchemos os zancos, bridámolos e marcámolos. Incorporamos o mollo de mazá e deixamos cocer 40 minutos. Cocemos o arroz aromatizando con xenxibre, comiño, pementa e limón. Empratamos e listo para comer. Zume de mazá, moito teño papado, na casiña. Bueno, eu papaba a sidra. Bueno, zume, porque era cando se exprimía a mazá o meu avó, tiña o lagar, e aí estaba, controlándonos, porque se non bebíamos un litro de él, e despois xa sabe o que pasa despois, non? Un litro para un neno. Cuidadiño, apartadevos, non? Un vasiño, nos daba un vasiño da mazá recén exprimida. Que cousa máis rica, por favor, moi, moi rica. E bueno, para ese tipo de salsas, vai moi ben de feito en moitas culturas, en Sudamérica e demais, úsase moito a froita, concretamente a mazá ou a piña, para meterlle sabor, sobre todo ao porco.
xa vos lo digo, carnes blancas, carnes de caza, carne de porco e peixes brancos e peixes, por exemplo, como unha dourada e como un róbalo, como unha robaliza. Vallen moi ben este tipo de salsas. Aprendemos a facela e a partir de agora metedes vosotros o que queirades. Ese é o xeito, moi sinxelo. Unha manzá, un pouquiño de zume, un pouquiño de manteiga, sal e a partir de aí ou canela, ou un pouquiño de curry, ou non queredes ir por eses lados e queredes facer un pouquiño máis picante e meter un pouquiño de pimento picante, parece un pouco de chile, tamén parece moi ben. Coandro, tirades por outra parte, por outra banda, tamén, pero a base é a mesma. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.